nos temos moi claro que as políticas públicas non se fan sin recursos económicos. Por iso quero avanzar que nas enmendas aos orzamentos que se van debatir a próxima semana, o BNG pues, vai a presentar a proposta de que se incremente en 30 millóns de euros as políticas para aplicación pues, de medidas que están contidas no Plan Xeral de Normalización Lingüística no ano 2025. Se realmente o Goberno ten vontade de rectificar e quere acordar algo coa oposición en relación co galego que signifique un cambio en positivo, estou segura de que esta enmenda será aceptada no Parlamento galego, que habrá vontade de chegar a acordos e que non veremos pois, simplemente o rodillo do Partido Popular pasando por riba pois, das propostas en positivo que presenta o BNG.